Lembrades vos da polémica das dedicacións dos concelleiros e as xuntas de goberno? Falámolo hai moitos meses cando saímos á rúa para falar con vos. Imos falalo con calma porque ten tela a cousa. No pasado mes de outubro, PP, ACIP e Independentes Ponteareas anunciaron un novo acordo de goberno. Este contiña un aumento das dedicacións parciais exclusivas que ia percibir o goberno, subindo o coste anual a un total de 245.000 euros. Malia que a propia dereita, na legislatura anterior, pasara todo o tempo queixándose sobre os salarios dos concelleiros do anterior goberno. O que se acordou foi, para o PP, 45.000 euros anuais para a alcaldesa Nava Castro e 3 dedicacións exclusivas. Para a CIP, unha dedicación exclusiva para Juan Carlos González Carrera, 2 dedicacións parciais e unha praza de asesor para o número 5 da súa lista electoral. Para Independentes Ponteareas, unha dedicación parcial para Domingos Freitas. Por outra parte, están as xuntas de goberno. Para estas, acordouse que, se un concelleiro xa ten algunha dedicación, ben sexa parcial ou exclusiva, non vai cobrar nada por asistir a unha xunta de goberno. Porén, se un concelleiro non ten ningún tipo de dedicación, cobrará 110 euros por cada xunta a que asista. En canto a isto, hai 2 aspectos chave. Casualmente, xusto os 4 concelleiros que van sempre ás xuntas de goberno son os únicos 4 que non teñen ningún tipo de dedicación. É dicir, os únicos 4 que poden cobrar por asistir a estas xuntas. 2. Dende que comezou 2024, a duración media destas xuntas é de 14 minutos. É dicir, cada un destes concelleiros cobra unha media de 420 euros por hora de traballo, que son unhas 50 veces máis que o salario mínimo interprofesional. E xustamente hai unhas poucas semanas chegou a última novidade do goberno. A alcaldesa modificou a composición destas xuntas de goberno, quitando delas a Cristian Montes, que era un dos 4 concelleiros que non tiñan dedicación e polo tanto cobraban por asistir a estas xuntas, e metendo nelas a Francisco Jesús Represas. Isto xustamente coincide coa modificación das dedicacións do goberno. Francisco Jesús Represas deixa de ter a súa dedicación exclusiva porque pasa a formar parte do organigrama da dirección da área sanitaria de Vigo, e Cristian Montes pasa a ter unha dedicación. É dicir, a topar unha forma de que todos poidan seguir cobrando. Casualidade. É dicir, todo o que contei aquí ata agora é casualidade. Hai que dignificar o traballo dos concelleiros, pero non desta forma. Por iso, desde Ponteareas en Común, no pasado pleno do mes de xuño, presentamos a seguinte serie de preguntas ao goberno. En que criterios se baseou o goberno municipal para escoller a Raquel Plana, Cristian Montes, Jesús Cae ou Eladio Arbones como membros da xunta de goberno? Non é o goberno municipal. A persona que nombra os membros da comisión de goberno é a alcaldesa, que é a que ten a facultad de elegir libremente quen considere que sean membros da comisión de goberno. Pode responder a alcaldesa. Sí, primeiro, elixo eu. Segundo, gústame que Francisco Jesús Represas estea na xunta de goberno, xa que todas as mañáns está no Sergas. Entón, é unha maneira de estar aquí con nós e de estar ao día da actualidade de que sucede no goberno. Cal é o criterio para a recente modificación da composición das xuntas de gobernos, onde entra Francisco Jesús Represas e sae Cristian Montes? Ten que ver coa modificación das dedicacións e, polo tanto, busca que Francisco Jesús poida cobrar indemnizacións? Honestamente, pareceme moi baixo decir que entra este concelleiro para cobrar, cando ese non é a necesidade dele, moito menos. Cales son as funcións específicas que realizan estes 4 concelleiros das xuntas de goberno? As funcións que realizan todos os concelleiros en todos os concellos de España, dos 7.000 concellos de España, donde é obligatorio ter xunta de goberno. Tendo en conta estas funcións e a duración das xuntas de goberno, parece o xusto que estes 4 concelleiros cobren 110 euros por asistencia. Sí, nos parece xusto porque así está reglado por normativa e está nas bases de ejecución do presupuesto municipal. A vos tamén vos parece casualidade?